no solamente financiamos a os clubes, sino que además consideramos que os equipamentos e as dotacións deportivas son fundamentais e que teñen que estar nas mellores condicións, que as deportistas e os deportistas, nenas e nenos, e mozas e mozos, tamén a xente adulta, ten o dereito a practicar deporte en bons equipamentos e boas dotacións. Esta actuación se fai gracias ao Plan Concellos. Este plan nos permite, son cartos que nos dá a Diputación e nos permite sermos nós, dentro da nosa autonomía, dentro do noso goberno, decidir onde queremos gastarlos. Ca supervisión e ca aprobación respectiva da Diputación, pero que é unha decisión de cada administración local. Realmente queda unha obra bonita, unha obra que é funcional, unha obra que nos vai a permitir nos próximos anos disfrutar duns vestuarios adecuados e incluso, sobre todo, pensando nos equipos que nos visitan, non? Que realmente teñamos uns vestuarios á altura do que nos merecemos, non? E o que merecen tamén, neste caso, os equipos visitantes. Visitei a reforma que se fixo, creo que quedou francamente ben, que está en unhas excelentes condicións e, ademais, está aprobado por parte da Deputación de Pontevedra que o 50% que falta para reformar vai a facerse con recursos deste ano 21, por tanto quedará ao 100% reformado.